Isto es como el telediario. Pantalón corto. Sí. Moi bons días a todas e a todos. Moitas gracias por participar nesta rolda de prensa na que vamos a dar conta dos asuntos que vimos de aprobar na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar esta mañá. Eu, pola miña parte, vos a explicar algúns dos puntos destacados da orde do día e logo lle pasarei a palabra ao meu compañeiro, a Pablo Rivera, deputado de Promoción Económica e Social, que vai a explicar 3 asuntos importantes que dependen directamente da súa área de xestión. E comenzo logo informándovos de que en materia de convenios hoxe traemos unha modificación dun convenio do Concello de Monforte de Lemos que consiste en autorizar os remanentes dun convenio anterior que era para o acondicionamento do Parque de Covas e que ascenden a un total de 62.541, digo, autorizalos para a ampliación da área de xogos infantil do Parque da compañía. Este importe sirve para cofinanciar esta nova actuación do Concello de Monforte que vai a poñer a parte restante porque non chegan os remanentes para facer esa actuación por parte do Concello. Nos puntos 4, 5 e 6 aceptamos 3 renuncias de 3 concellos da provincia de Lugo que en total suman un importe de 8.000 euros, unha en concreto do Concello de Guitiriz e 2 de Baleira, e son relativas a edicións pasadas do Plan Único de Cooperación cos concellos. Tamén aprobamos un conxunto de gastos en servicios e suministración de material por importe total de 16.600 euros que sirven para o mantemento de elevadores nos centros de maiores, nas nosas residencias, para o suministro de material mecánico e mantemento dos vehículos do parque móvil e tamén o suministro de áridos. E aprobamos o Plan de Seguridade e Saúde no Traballo dunha obra de rehabilitación do firme na estrada provincial LUP 5902 no Concello de Sober. Este é unha vía de comunicación que sirve para unir os núcleos de Canaval, Rosende e Arxemil. As obras vanse a realizar entre os puntos kilométricos 3,5 e 4,5, polo tanto, alrededor de 1 kilómetro. Para que todos nos entendamos, van dende a rotonda de As Lamas, coñecida así, ata o núcleo de Rosende. Os traballos foron xa adxudicados por importe de 61.347 euros e consisten na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e a sinalización horizontal neste tramo da vía. En total, o prazo de execución é de 6 meses, polo tanto, as obras estarán feitas nese plazo. E logo tamén aprobamos hoxe a prórroga ata que finalice este ano do encargo á empresa pública Traxa para o servizo de mantemento das zonas verdes provinciais. Neste sentido, cabe lembrar que no pasado mes de decembro, dende a Deputación de Lugo, mercamos unha acción de Traxa a través da cal esa empresa pública pasou a ser medio propio instrumental da Deputación de Lugo. En ese mesmo mes, no mes de decembro, xa acordamos o encargo do mantemento das zonas verdes a Traxa que permitiu subrogar aos traballadores e traballadoras que pertenecían a Suplus e que estaban vinculados ao mantemento desas zonas verdes nas mesmas condicións laborais e salariais e, polo tanto, mantiñan o seu posto de traballo tal e como tiveran ata ese momento. Este encargo de 6 meses recollía unha posibilidade de prórroga que é a que agora estamos realizando por 6 meses máis. Por iso acordamos e así, a través da área de Medio Ambiente, Intervención e Contratación, que son as que informan, podemos traer esta prórroga ata finalizar este ano. A prórroga vai, polo tanto, dende 1 de xullo ata 31 de decembro e o importe son 413.000 euros para o mantemento destas zonas verdes e o mantemento tamén, como aconteceu nos seus meses anteriores, dos postos de traballo dos traballadores vinculados ao encargo. E pola miña parte, nada máis, de paso a palabra a Pablo Rivera, que, como dixen ao principio, vos vai informar desas 3 cuestións que afectan directamente a súa área, que dende ali xestionan. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, Pilar. Voume centrar, como moi ben dicías, en falar de 3 cuestións que se abordaron na Xunta de Goberno de hoxe, que se levan dende a área de Promoción Económica e Social. Unha delas moi importante, que moitas veces non se lle dá o valor que ten, pero o que permite retransmitir estas roldas de prensa vía telemática
e xenerar esas infraestructuras de comunicación que nos permitiron ao longo da pandemia, en colaboración con servicios como o que leva a Pilar de Réxime Interior e Recursos Humanos, co Servicio de Novas Tecnoloxías, pois permitir que o 80% da plantilla da Diputación poidera teletraballar, ou que incluso, bueno, pois poderamos prestar un servicio telemático a moitos concellos da provincia. Eso, no día de hoxe, se aproba esa canle de comunicación, que é o prego de cláusulas administrativas e particulares de prescripcións técnicas para os servicios de comunicación, de telefonía fixa, móvil e datos e acceso a internet, cun orzamento de licitación moi importante, superior aos 2,5 millóns de euros durante 4 anos, e que, para resumilo, ten 3 bloques claramente diferenciados. Por un lado, o Servicio de Seguridade da Rede. Como sabedes, é moi importante, se están adoptando en moitas institucións medidas de seguridade, e como Diputación somos pioneiras en establecer non só unha primeira barreira de seguridade de cortalumes para os accesos ilexítimos que se podan producir, sino que incorporamos unha segunda barreira de seguridade e, tal e como nos recoñece algunha institución, estamos a ser un referente en cuestións de ciberseguridade, na que se ven acompañada incluso de formación para os propios empregados públicos. En canto a ese servizo máis puro de telefonía fixa, móvil e acceso a internet, temos unha rede interadministrativa na que trataremos de mellorar e ampliar o ancho de banda para facilitar todas estas cuestións vinculadas ás novas tecnoloxías que a pandemia puxo en valor. Teremos 19 sedes externas conectadas, 49 concellos, así como unha numeración de 335 números públicos. En canto ao mantemento da electrónica de rede, renóvase todo o mantemento e soporte de todos os equipos de electrónica, como poden ser os sistemas de wifi, que non só hai aquí na Praza de San Marcos, sino na maior parte dos concellos. Outro dos aspectos que se aprobaron hoxe e que tamén ten que ver cunha parte importante da esencia da nosa provincia, que é a demografía, que é a de fixar poboación no rural, do que lempre chamamos o PRENDE, Bota Raíces no Rural, na que se aproban a lista definitiva de admitidos, e o vindeiro luns darán comenzo 4 desos cursos, 4 cursos distribuídos por áreas xeográficas, pero tamén por sectores importantes de actividade na nosa provincia, como son hostelería e turismo, que se vai impartir en Monforte de Lemos, no local da Asociación de Hostelería, e que os alumnos, son un total de 14, van a recibir a formación por parte da Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería de Lugo, que son os que coñecen ben o sector e que creemos que mellor teñen capacidade de impartilo. O da Agricultura e Gandería terá lugar na Granxa Galloso Castro, no noso centro, un total de 8 alumnos, que será impartido tamén por unións agrarias, e o obxectivo é que adquiran coñecementos e destrezas básicas para executar traballos relacionados co sector primario, neste caso cos fitosanitarios, así como o benestar animal. O de medio ambiente se vai a celebrar no Concello de Piedrafita do Cebreiro, un total de 9 alumnos que imparte a Asociación Sectorial Forestal Galega Sefoga. E o de Enerxía e Agua no Concello de Valadouro, un total de 13 alumnos, con moitísimo éxito, imparte a Asociación Empresarial Eólica, tamén especializada no sector, para que esa xente moza, inscrita no sistema de garantía xuvenil, poidan desarrollar a posterior a súa actividade formativa nas empresas. E despois, teremos lugar finalmente un taller de autoemprego cun total de 6 alumnos que vai a realizar a Asociación de Empresarios da provincia de Lugo. Como vedes, están implicados tamén os principais axentes do sector na formación. En definitiva, este programa está dotado con 300.000 euros, todavía queda unha segunda fase, que unha vez formados os alumnos está directamente relacionada con axudas ás empresas para que poidan contratar esos alumnos, pero eso será unha vez rematada a formación que se prevé o 13 de xullo. E finalmente, segundo felicitaba tamén o Servicio de Novas Tecnoloxías por ese traballo que fixeron durante a pandemia, tamén aproveito para felicitar a outra pata da parte tecnolóxica que é o Servicio de Audiovisuais, porque tamén é o que permite un pouco que todo eso se reproduza, todo isto que estamos a facer teña visibilidade, porque dende o Servicio de Audiovisuais tamén se leva hoxe unha proposta importante en relación coas
prazas a ofertar, non? Os calendarios e os propios requisitos da matrícula do curso 2020-2021 de 2 grados, non? Do grado superior de produción de audiovisuais e espectáculos e do ciclo de grado superior de realización de proxectos audiovisuais. Para cada un deles ofértanse 20 prazas, inda que evidentemente estamos ás pensas de cales son as directrices que marca o propio Ministerio de Educación e a propia Administración Autonómica neste sentido para poder reconfigurar ou replantexar como é a cuestión. O día 22 de xuño ábrese o prazo para a prescripción e ata o día 3 de xullo teñen de data máxima para poder apuntarse. Creo que é unha oportunidade única, estamos nunha provincia na que o sector audiovisual é un referente a nivel nacional e internacional, e temos exemplos moi recentes aquí, e creo que é unha boa oportunidade para que a xente moza da nosa provincia pois poda apostar por a innovación. Non hai preguntas, ¿verdad? Muy bien, muchas gracias. Gracias a todos. Gracias.